nos últimos 5 ou 6 anos o sector leiteiro de Galiza e especialmente o da nosa comarca perdeu un 43% do seu poder adquisitivo. Os custos de producción disparáronse e, en cambio, o que reciben como beneficio pola producción de leite simplemente está aproximadamente nun 1% a maiores. Cando me refería que os custos de producción chegaron a disparar en casos extremos como o penso nun 34%, os fertilizantes nun 60% ou simplemente a enerxía nun 50%. Isto é totalmente insostible. Hai que ter tamén claro que nesta comarca especialmente se fixeron esforzos grandísimos por modernizar as explotacións. Estas explotacións hoxe en día están totalmente endebedadas. Estamos a falar, por exemplo, nesta tempada dos desafiuzamentos, e o grande desafiuzamento do sector lácteo galego está por chegar de forma inmediata se o goberno galego non toma as rendas, se o goberno galego non intervén o mercado. Isto sábeno todos os gandeiros e por iso eles mesmos están dispostos a facer unha folga de entregas perdendo diariamente miles de euros para forzar esta situación. É unha situación que non ten nin parangón ningún, nin é unha casualidade, porque o que temos que reflexionar sobre todo é que en todo o Estado non está a acontecer isto. En toda Europa non está a acontecer isto. Este é un problema que radica en Galiza e que lle temos que pôr solución desde as institucións galegas. Non é unha casualidade que en Asturias, en Valencia ou noutras zonas do Estado o leite estea a prezos moi superiores ao que está en Galiza, sendo Galiza que nutre de leite a todo o Estado. Está claro, e os gandeiros así o saben e por eso van tomar estas medidas, e nos desde o BNG temos a obriga de estar sempre a carón deles e apoiálos, de que isto pasa porque a Xunta de Galiza, e repito, interveña dunha vez esta problemática.